Señor Feijóo, no sé si entendín ben, en todo caso, si entendín ben, entendo que antes de que se dicte autoapertura de xuízo oral, o presidente da Xunta de Galicia entende, ou así entendín, que lo que quede claro, que os cargos públicos non do Partido Popular, señor presidente, eu estou falando tamén ao meu presidente, aínda que pertenzo ao Partido Popular. Entendo que para todos os partidos desta Cámara e de Galicia, entendo que vostede exixe a dimisión. Porque hai que diferenciar as responsabilidades políticas das responsabilidades judiciais, sin perxuízo, efectivamente, do traballo que fagan os xuíces e xuizas, señor Feijóo. Me gustaría que na quenda que ten despois aclare si isto é o que vostede aquí está a dicir. Porque se for así, máis aló da discusión procesual de cando hai que dimitir, dende logo sería un paso adiante. En segundo lugar, señor Feijóo, eu creo que lle informaron mal. Nos formamos parte da Comisión de Prevención da Corrupción, formamos activamente parte dela, fixemos moitas propostas, o que non fixemos foi nomear ponente nesa comisión, pero non se preocupe que despois de 8 meses sin tela convocado, cando vostedes convoquen esa comisión, Alternativa Galega de Esquerda vai a facer a súa proposta, o seu dictamen alternativo, porque nos parece que é unha cousa importante para rexenerar a vida pública e a vida política. E eu concordo con vostede, non sei se fai falla dicilo, eu teño clarísimo que a grande parte dos cargos públicos deste país son honrados e honestos, claro que sí. E xa lle dixen, mesmo si lei a memoria do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que tampouco que teñamos un país que destaque por os casos de corrupción, aínda que é certo que hai un incremento do 22,5%. Si isto é así, señor Feijóo, dende logo, esa proposta que vostede fai aquí, que é un paso, xunto con outras, dende logo, sí que nos gustaría que se materialice como un pacto que obriga a todos os partidos políticos desta Cámara, como pacto antitransfugismo, exactamente igual, e que todos digamos, e todas, que é preciso rexenerar a vida pública, a vida política, e cando unha persoa está imputada ou procesada, ten necesariamente que dimitir, sin perxuízo de que despois, que xa remato, efectivamente a xustiza fale e diga que se absolve ou diga que efectivamente se lle fai responsable penalmente. Me gustaría que nesta quenda explicite si está a falar xustamente da dimisión antes do auto da pregunta. Moitas gracias, señora Díaz.